programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Señoras, señores, amigos e amigas, moitas gracias por estar aí, benvidos, ben hallados, ben atopados. Empezamos unha nova edición de Falemos e hoxe estaremos con tres temas moi importantes e ademais que teñen moitísima actualidade. Este sábado se celebra, o vindeiro sábado se celebra o primeiro centenario da cofradía de Aguiño, no concello de Ribeira. Foi determinante que no ano 1924 se constituíra este pósito, polo cal, bueno, pois no día de hoxe o porto de Ribeira é o primeiro porto de baixura da Unión Europea. E, lóxicamente, pois esta cofradía, máis as asociacións que pertenecen a esta cofradía, foron determinantes e siguen sendo determinantes nestos anos pasados e esperemos que tamén o sigan no futuro. Para elo estaremos co patrón maior, con José Antonio Santamaría. E estaremos tamén connosco porque o pasado fin de semana cobraba e estes días cobran moitísima actualidade co motivo do Día da Hispanidade, do pasado día 12 de outubro, a película o documental sobre a, digamos que, a data, o nacimento ou a ubicación ou a orixe de Cristóbal Colón. Ese documental que foi emitido por Televisión Española o pasado sábado, bueno, pois non aclarou moito, non dixo moito, e hoxe é contestado de que non convence e non demostrou cientificamente a súa orixen para moitos dos investigadores e da ciencia. A esperas deso, un veciño daqui desta comarca é investigador sobre Cristóbal Colón e hoxe vanos a contar todo o que ele está investigando, e máis está traballando un novo libro que publicará o ano que ven, máis todo o que pasou e todo o que sabe e todos os conhecimentos que bueno, pondrán ou non pondrán ou nos contará que Pontevedrés ou é da zona daqui, a Casa de Colón en Pollo e todas estas cousas que hai moitísimas teorías por aí. E abrimos este turno de análisis, de entrevistas, de profundidade co alcalde de Caldas, con Juan Manuel Rey. Moi boa noite, benvido, como estamos? Hola, boa noite. Ustedes tamén están de celebración, non? Pois tamén. Non son 100, pero bueno, casi a mitad, 45 anos de gobernos ininterrompidos do Partido Socialista no Concello de Caldas. Estábamos comentando antes que parece un feito único dos poucos que hai en España, pero feito único en Galicia. Non sei se queda por aí algún concello máis así, máis pequeniño ou así, pero Caldas, do tamaño de Caldas, dos 10.000 habitantes, pois non está. Que supón isto, lóxicamente, para vostede como alcalde e como herdeiro desa, digamos que, trayectoria política do Partido Socialista no Concello de Caldas? Supón un honor e un orgullo, non? E é que, ademais, dás a circunstancia que na Bisbarra e en toda a provincia
hubo agrupacións tamén socialistas moi importantes e alcaldes que foron auténticas, ou son auténticas vacas sagradas do socialismo e do municipalismo que non o lograron, non? Que estou pensando en Moraña, en Cuntis, na Estrada, que tuvemos alcaldes en 2 ocasións, en Vila García, na Illa, Catoira, que eran unha agrupación potente e non o lograron. Por lo tanto, para a agrupación, para todos nós, é un motivo de orgullo, non cabe duda. Bueno, isto empezaba, lóxicamente, nas eleccións de 1979, a primeira corporación e a primeira lista que encabezaba Adolfo Abalo, que estuvo no cargo 16 anos, unhas 4 legislaturas. Logo ven o segundo alcalde, que é José María Tobío, unhas 3 legislaturas, uns 12 anos, e o terceiro na continuidade, Juan Manuel Rey, que vostede toma cargo do Concello no 2007, non? 2006. Decembro do 2006. 2006, bueno, e estamos nos 17 anos, 18 anos. O 16 de diciembre farei 18 anos. Bueno, vai pola quinta legislatura, vai na completar, ainda que vostede xa está xubilado, pero continúa ao frente. Bueno, cal é a fórmula? Eu creo que fórmula non hai, creo que non hai, e ademais cada pobo é distinto, non? Eu, ademais de ser alcalde de Caldas, repartí moito o meu tempo en outras localidades, non? Fixen un certo tempo en Vila de Cruces, fago agora mesmo bastante tempo en Santiago, de Brán, estou moito en Camiña, e eu estou convencido de que non necesariamente un bo alcalde en unha destas localidades o sería en outras. Creo que aí debaixo hai moitísimo de socioloxía e que eu ao mellor non son tan capaz de explicar, pero sí que ten que haber un fío conductor que explique o porqué destas cousas. O apoio dos veciños cada 4 anos. Sí, isto é, efectivamente, a veces a oposición queixase que levades, xa, pero non foron continuos, cada 4 anos tuvemos que acudir e os veciños dixeron seguir. Sí, con maiorías ou con apoios, ou con gobernos, ou con apoios puntuales ou que sea, pero son 45 anos. Justamente, e a máis quero dicir que en unhas épocas máis que en outras, unha ciudadanía que se decantaba en outro tipo de eleccións basicamente pola dereita, non? O cual eu creo que engade un plus, e tanto os meus predecesores como eu convivimos algún tempo onde todas as administracións que tiñamos por encima eran do signo contrario. Sí, salvo o bipartito de 2005 a 2009. Exactamente, salvo ese tramo. Bueno, na Diputación é distinto. Collemos os últimos 8 anos, pero con anterioridade, en unha porcentaxe grande do meu mandato, tive en Diputación do Partido Popular, Xunta do Partido Popular e Goberno Central do Partido Popular, non? E, polo tanto, este mérito acrecéntase en ese sentido. Por eso, eu lle preguntaba antes cal é a fórmula, porque no caso dos concellos sempre se fala de que a persona, o candidato e a personalidade do candidato que ten un peso moi importante, non? En calquera outra formación, hai casos de 20 e pico, de 30 anos de gobernos do Bloque, en Pontevedra vai polo camiño, en Pollo Sobral cantos anos estuvo, por exemplo, non? A personalidade tanto de Adolfo Abalo como José María Tobío como Juan Manuel Rey, que vostede de que fala cos veciños, de que atende os veciños, de que mantén ese texido asociativo alimentado con traballos, con feitos, con axudas, con entendemento, con escoitalos. Sí, eu creo que a cercanía aos veciños é determinante. Eu creo que ese fío conductor existen os tres, non? Con distintos perfiles, porque logo tamén hai que ter en conta que os tempos históricos para cada un de nós foron distintos. Eu creo, e sobre todo con respecto do de Adolfo Abalo, Fito, nos chamamos de Fito. O tempo de Fito, que históricamente é outro tempo, e en aquel momento estaba todo por facer. Eu creo que foi quen de ir vendo por onde iban as necesidades e as inquedanzas da xente, e dou contado con elas. E logo, José María fixo o mismo,
e nós estamos por ese camiño, non? Eu creo que sí, que a escoita é un tema importante. Eu creo que logo hai dúas cuestións, unha moi importante, non? Que é a educación. Tú tens que manter o respeto máximo no sentido de que cada veciño que che entra ten o maior a contarche o seu problema, ese problema é o maior do mundo para él. Aínda que tú estés percibindo que, bueno, que non chega a ser nin problema, pero cada quen sinte como sinte. Logo, un conocemento básico das cousas e non un conocemento intelectual. Un asfaltado ou un saneamento fan no ingenieros. Entonces, o alcalde que non pode ser ingeniero, senón non faría falta contratar o servicio. Eso está contratado, pero sí que debaixo deso ten que existir moita pedagogía. E é fundamental, e eu creo que a meus veciños o aprecian moito, un certo sentido do humor. O sentido do humor allana moito estas cousas. E no resto da vida tamén. No resto da vida igual. Pois que a política é parte do resto da vida tamén. E como era a política hai 45 anos, ou 40, ou 35? E como se fai hoxe? Como había vostede cando tiña 25 ou 26 anos que empeza a democracia e empeza o primeiro goberno municipal socialista en Caldas e hoxe? No fondo e na forma, como ve un home con, 45, 50 anos, nos poñen 50 anos de experiencia? Sí, vamos a ver, eu entre os... E ademais de outros cargos que tuvo que non vamos a entrar aquí. Xa, non ten... Ademais dos 18 estos que comentaba antes, teño os 12 anteriores de primeiro tenente alcalde con José María Codío e deputado e eso. E eu creo que cambiou tanto como cambiou a vida. Falábamos antes por outros temas máis jocosos. En aquel tempo había moitísimo máis rigor e moitísima máis seriedade nas formas sociales e había que actuar de outra maneira, non? Creo que incluso na televisión era impensable que en aquel momento nos puxeran un sálvate de luz ou isto. Na política a maneira de actuar era outra. Tamén, ao mesmo tempo, éramos tal vez máis broncos e hoxe podes manter unha relación non de amistad, ou sí de amistad, cos adversarios políticos, e en aquel momento era realmente difícil. Viñamos dunha situación na que as relacións eran outra cousa e, polo tanto, pois tamén se trasladaba á política, porque eu creo que a política é un reflexo do que é a vida social. En ese sentido, eu creo que hoxe a política en moitísimas das cousas banalizouse moito. Hai días que eu me sinto incómodo. Non incómodo, porque se me sentía moi incómodo, marcharía. Non incómodo, pero son incapaz de exercer pedagogía, e eu veño da docencia, e ás veces hasta renuncio. Non sei se me estou explicando suficientemente ben, porque a pregunta é sobre vida, pero... Eu creo que se lle entende. Bueno, se é así. Eu creo que se lle entende. No fondo e na forma, hoxe en día, é máis que de política de acordos, é política de enfrentamentos. Sí. E iso está levando a que, xa uns bloques, dereita-esquerda, pero non só en España, non só en Madrid, xa nos vamos a alonxar un pouco. O Madrid, podemos falar da Moncloa ou de San Caetano, e hai dos bloques opostos. Sí, sí. E iso non é o que a sociedade penso que nin necesita, nin quere, nin lle gusta. Non. Dá a sensación de que non está cercano indo ao arranxo, pero antes ou despois te vai ter que chegar, porque non ten sentido de que si socialmente estamos máis preparados, iba a decir, somos máis cultos, creo que non, estamos máis preparados, non ten sentido as liortas que ás veces se dan por cuestións que non deixan de ser menores. E en ese sentido, eu creo que sobre todo o papel que xogan os liderazgos é determinante, e hoxe os liderazgos en política son escasos e non están nun plano intelectual tan superior aos de todos nós, vamos. Como cambiou a política desde Felipe González, que empeza daquela no seu partido, logo Zapatero e agora Pedro Sánchez, non? Sí, sí. Non hai color, non? É unha evolución en ese sentido. Vostede dos sentido. que agora disfrutan ou agora sufren máis, preferiu de antes?
No, bueno, a ver... Non sei se o estou metendo no lío. Non me metes en ningún lío, que a miña opinión non dependo para dala de ninguén. Non teño deudas maiores e, polo tanto, pois non... Gustoume moito a forma de facer política de Felipe no seu día e tamén incluso de Zapatero. Non podo decir que a día de hoxe sea, sobre todo Felipe, un referente, porque creo que debería xogar outro papel, sobre todo tendo en conta o respeto e a intelectualidade que lle supoñemos e o respeto que lle temos todos nós, non? E ás veces, pois, bueno, non estou en sintonía con el, teño todo o dereito do mundo, eu xo sei. Bueno, ahora non se pode disentir moito, non? Ahora, creo, dis que oi por aí algo, non? Eu non estou neso, vamos. Bueno, gústame opinar e ter a miña opinión e é a que dou. Correcto, señor Rei, porque, bueno, isto era un pouco porque nos leva aquí a situación e porque tamén, lógicamente, están facendo un poquinho balance deses 45 anos. Me gustaría que, non sei se dixera ou se ten 2 ou 3 accións das que máis contentos está o Partido Socialista en Caldas nestes 45 anos ou das 3 que promesas, compromisos ou todavía que están, bueno, pois sin acabar ou sin conseguir ou sin non sei que. Bueno, vamos a ver, sí que hai... Sin estenderse moito e porque o tempo pásanos e queríalle preguntar outras cousas. Moi ben. Sí, eu teño claro ademais, non? A transformación do povo é evidente e o que comentabas ti do respaldo popular, basicamente, ademais de outras cousas, debes á xestión, non? Eu creo que no caso de Adolfo, por citar só un, a concreción do Instituto é un antes e un despois para o povo. A partir de aí, pois, cambian incluso a sociología e é un mérito que hai que ter moi en consideración, que ademais levou aparellado ali ao lado, pois tamén un pabellón e unha piscina cuberta, que hoxe aínda non ten ningún pobo de 10.000 habitantes e nós vimos disfrutando dela desde hai 40 e tantos anos, non? Entón, ese conxunto é un núcleo do que arranca. No caso de José María, que hai moitísimos logros importantes, sin duda a adquisición da Tafona e o primeiro fenómeno de vivenda pública nun pobo pequeno, con aquelas 80 vivendas na Tafona, son un hito onde se marcou un sentido na política. Insisto que nos dous casos, pois hai multitud. Non é o xo tamén. Non, además, pasar os rayos X ao pueblo non ten sentido, porque os veciños os coñecen. E na etapa do señor Rei? Na etapa do señor Rei estou, bueno... De que está máis contento? Estou moi contento, pois, de moitas cousas, pero estou moi contento de haber transformado a Escola de Música nun práctico conservatorio, e que acaba a banda ganar un premio en Valencia, co que eso ten. Estou moi contento de haber adquirido a finca de Fenosa, pois, no seu día, pero estou moi contento tamén de que desde que o río entra en Caldas, en Segade, hai un sendeiro que o acompaña hasta o mar, non? Todo o núcleo que logo, afortunadamente, tuvimos esa satisfacción de conectar ca Vía Verde, ou sexa Sendeiro Azul, e facemos un acompañamento do río, toda a traza municipal, e máis alá, pois, do municipal. E logo, pois, de montón de cosas. Esta mañán mismo acaban de descargar os primeiros contenedores para a ampliación do instituto, non? Estamos en materia xa. Eso é un tema que tamén me place moito. Ampliación, reforma, melloras, que ven a ser, bueno, Caldas é capital de comarca, ademais, desde hai tempo, e, lógicamente, pois atrae a toda a chavalada, todo estudiante e toda a actividade económica e social, claro. Eso é así. Como está a obra do Instituto e as polémicas, se estaban, se tiñan licencias, se non tiñan, como se vais, se é breve, como vai ser incluso a obra e onde se van a poder, digamos que, desenvolver as clases? Sí, vamos a ver. Firmamos un convenio hai 2 anos, hai xusto 2 anos, con unhas cláusulas moi concretas, que o Concello respetou sempre, na súa totalidade. E o feito é que non nos pediron nada máis e esta mañán empezaron. Por tanto, tiñamos toda a razón do mundo, non? Non empezaron antes porque non lles deu a gana, sin máis.
E máis, alá o 17 ou o 18 de agosto chegou unha comunicación preguntándonos como está o da licencia. Había un desconocemento por parte da administración brutal. Se lle explicou, debedes aportar isto, pero axiña que o resolvemos. E se foi resolvendo, non? Logo eu entendo que desde o Partido Popular local é moi difícil de aceptar que sean outros os que xestionen os logros, non? Pero claro, isto é así, xa pasou exactamente igual e tamén estou moi satisfeito delo coa parcelaria de Lemil, que está en marcha e é outro dos fitos dos que me quero enorgullecer. E logo hai tamén cuestións que tanto de presente como de futuro, como é o caso das carreteras, están aí para acreditar que o Secaldas ten prácticamente unha accesibilidade integral en función de como se modificaron. Non hai ninguna que non este mellorada. Que máis de feito me parece que agora a 640 vai ter un tratamento importante na súa capa de rodadura estes días e está en exposición pública ou vai a estar en breve o novo desvío. Eso vai ser importantísimo, unha demanda histórica, non? De Caldas, brutal, porque ademais nos conectará co desvío noroeste, non? Sí, conecta co desvío noroeste. Bueno, a ver, quedaron en ofertarnos 4 solucións e logo pois escolleremos. Aí sí que deberíamos escoller con todo o consenso posible, pero sí que nos vai a escoller unha solución, ademais a conexión ao Porto e todo isto, non? Claro. Unha das primeiras obras que inaugurei, que xa era de legislaturas anteriores, eu creo que incluso abarca xa, no caso de Adolfo tamén, algunha xestión, a outra variante, e, sobre todo, inicialmente, hoxe xa volvemos a estar, pois, con volúmenes de tráfico importantes, pero inicialmente supuxo un alivio a aqueles atascos brutales que había. Foi unha das primeiras que tuve o placer de inaugurar, exactamente igual, e máis quero romper unha lanza en favor do outro alcalde dos Lexendarios, Pepe Eiras, en Moraña, que foi outra das cuestións que traballamos moitísimo, a carretera Caldas-Moraña, que non ten nada que ver co que había. Hoxe é un vial no máximo nivel e tamén cae durante o meu exercicio. Pero vamos, que cae durante o meu exercicio dos anteriores ou do anterior, eu síntome, tanto nos éxitos como nos fracasos, síntome tan partícipe, é dicir, non era unha persona neutra, e, polo tanto, estaba, pois, tamén máis ou menos opinando, non tomando opinando, o diante ao lado, moitas veces ao lado. É dicir que eu, nas primeiras municipales, esas que ti comentas, con 20 e poucos anos, fui un interventor en Godos. E a Godos non se chegaba por carretera. E a Godos non se chegaba por carretera no ano 79. O sea que isto é así. Choveu algo. Choveu, sí. Hubo incluso inundacións. Sí, sí. Como hai outra situación que ten actualidade nestes días e é a apertura das pozas, que parece ser que isto xa estaba todo preparado e acordado, incluso asignado para que empezaran fai un par de meses e que todavía non están. Lóxicamente o Partido Popular pon o dedo encima da ferida, no sentido de que isto leva moitos anos aí, é unha bella tamén demanda ou oferta ou compromiso ou promesa, incluso súa, que ten falado, isto non son 12 anos, máis ou menos, non? Sí. E eles falan incluso de que non hai boa xestión e que falan de 900.000 euros que non están ben xestionados. Vamos a ver, un tamén ten que ser receptivo e autocrítico. Non é do proxecto que máis satisfeito me sinta en canto á súa resolución. Eu creo que é así, é dicir, o retraso é evidente e negalo, pois, non... Logo habería moitísimas cousas que poder explicar, pero non deixarían de ser explicacións. O feito é que non están abertas e eu que me sinto mal e responsable en moi grande medida do tema. Dito isto, quero dicir que tamén chegamos a situación porque eu busquei sempre proxectos singulares, repetir proxectos fáciles que hubieran salido con eses cartos e con menos, pois seríame máis doado. Eu quería, somos
depositarios dun legado que nos fala de termalismo, e a min gustaríame deixar ese mismo legado incrementado, e esa é a idea. Logo houve actitudes que frenan ese proceso constantemente e que nos ten esta situación. Por un lado, decir que o Partido Popular, insisto, con unha crítica neste caso lexítima, os números nos demostra nunca. Os números nos demostra nunca. Eso sí tamén non teño que decir. E por lo tanto, bueno, esa parte da credibilidade pérdena, pero sí que eu teño que entonar a miña culpa no sentido do retraso e non hai máis. Parque infantil. Onde inauguramos un de última xeneración nas Plazuela, e, bueno, pois xa onte daba gusto ver ali os nenos xogando. Eso que é como a Bernabéu? É como a Bernabéu? Bueno, un dos temas nos que como todo, evolucionou. Un dos temas onde se evolucionou moito é no diseño dos parques infantiles. Eu teño que dicir que neste parque... E na seguridade, sí. E na estética, e en todo. E o feito que sea monográfico. Por iso que non ten nada que ver con aqueles columpios, aquelas lanchas que tirábamos dun cordel e tal. Bueno, estaban ben, que era o que pedíamos daquela, pero non ten nada que ver. Quer dicir que aí estamos falando dun proxecto que xa data o proxecto do 22. A financiación é do 23 e para que a xente sepa. Ese proxecto está moi ben e o defendemos. Non é o proxecto original. Cae no ámbito do Camiño de Santiago e co patrimonio tuvemos que cambiar as formas, os colores, a sinalética. Nos queríamos que fora unha especie de homenaxe ao Camiño de Santiago, non pudo ser, porque os colores e as flechas e non sei que, en fin, todas as circunstancias que seguramente leven razón. Non digo nada porque a miña formación non foi por aí. Bueno, xa está inaugurado e os chavales disfrutando. En realidad aumentada ou... A próxima semana, nos próximos días, pecharemos o da Tafona tamén para melloralo e reformalo. Tamén na Tafona se fará un parque para maiores e, eso está confirmado, na próxima semana iniciaremos a reforma das palmeras con todo o tema do picudo. Hai proxecto, hai financiación e hai xa personal que o vai sacar adiante. Sí. Porque sí, entre 15, 20, 25 días estaremos con un traballo xa potente para que se irá visualizando. Como está o camiño no limpieza, mantemento despois destas chuvias, despois do verán e tal, como se prepara para o inverno e, lóxicamente, o que supón o camiño para Caldas como en desenvolvemento turístico e cultural, lóxicamente. Sí, vamos a ver. O profesor decía que as cousas que pasaban no 79 e posteriormente no 95 e hoxe non son nin parecidas, non? Eu son un enamorado do Camiño e o Camiño hoxe é a primeira empresa do pobo. No caso de Adolfo, de Fito, era un tema testimonial. Pasan máis peregrinos hoxe nun día que en toda a legislatura de Adolfo. Entón, isto son situacións distintas. E con respecto de José María Tobío, pois, tamén é distinto. Por lo tanto, un ten que ir cambiando as formas de facer política porque a realidade se lle impón. Hoxe hai máis de 1.600 camas turísticas en Caldas. Hoxe servir durante un tempo concreto do verán, meses de julio e agosto, a agua a cada piso turístico, a cada hospedaje, é unha componente que tens que valorar moito e que antes non era necesario, non? Por iso, pois, foi a ampliacións de TAP e de EDAR e todas estas circunstancias. Son os temas que van mandando ali. Sí, porque fan falta. Porque fan falta e porque claro, todo isto... Os suministros... Todo isto, o camiño, hoxe, eu, con certa frecuencia, unha ou dúas veces a semana, o recorro inteiro, en coche, inteiro no que é o ámbito municipal, en coche, e hoxe volvía a ser un espectáculo de policromía, de xente de miles de países. Hoxe había particularmente un grupo importante de orientales. Moi devotos, moi... Sí, eles xa teñen ali o Camiño Cumato tamén, que... E o emperador Hirohito había estado aquí en Galicia e facendo o camiño e apoiando o camiño, ademais. Sí, bueno, e o camiño, pois, bueno, o camiño está ben, é evidente que as últimas choivas
o deterioran e o paso constante. Sí, porque además, como hai que mantelo co xabre, claro, non hai outra alternativa. Bueno, pero hai que mantelo. A pasar o chimpín e... Sí, é un patrimonio e é un coste que hai que asumir. E bueno, está con estas salvedades, non está mal. Con estas salvedades non está mal. Bueno, por falta de tempo, contenos en que vai a consistir un pouquiño o acto de celebración deste 45 aniversario de goberno continuista do Partido Socialista en Caldas este vindeiro sábado. Continuista non, continuado. Continuado. Continuista non. Dios nos libre. Gracias, profe. No. Disculpas. Nada que va. Sí que é un tema da linguaxe. As presas. Un tema da linguaxe. As presas. Vamos a ver, os compañeros de executiva prepararon para o sábado un programa de actos moi xestos. Hai unha exposición no auditorio que os compañeros prepararon cos principales logros e co que corresponde en este tipo de casos. Habrá tamén un acto político no que, bueno, o secretario xeral, Juan Garzúa, fará un pouco a exposición do que foi. Falará tamén un membro da executiva galega, Paula, como un pouquinho para pôr en valor o tema das políticas de igualdade. Está invitado especialmente Fernando González Laxe, que tamén terá unha participación, o señor Besteiro como secretario xeral e eu. Bueno, un poquinho en función do que viñamos facendo, pois un pouco poñer en valor este tipo de cousas, pero tamén recordar que as celebracións prestanse a moitas cousas, pero sobre todo a coller impulso para o futuro. E eu creo que é un punto de inflexión para ir xa determinando o futuro, porque había, cando se derribou o muro de Berlín, un grafiti que decía «Mañana es la cuestión». Eu creo que o pasado, pois, bueno, terá a súa aceptación e a súa crítica, pero xa está pasado, e a cuestión é preparar ben o futuro. E temos futuro. E en maio son 2 anos. En maio son 2 anos. De legislatura. É dicir que en 2 anillos estamos en eleccións. Justamente. E hai que prepararlas ben, programa novo, proxectos novos, e sin duda, pois, entender que estamos nun fin de ciclo. Pois, señor Rei, lle agradecemos moito que nos haya contado para nós e para os veciños de Caldas e a audiencia de Canarias Baixas todas estas cousas. Remate co que queira. Remarcando algo, falando incluso de algún éxito máis ou de algunha cousa que está aí para facela. Non se queira. No, vamos a ver, para facer, eso é un tema mínimo, hai moitas cousas para facer con financiación incluso conseguida. Eu creo que non debería tardar a firma do convenio para o centro médico. Eu creo que leva unha marcha razonable a circunvalación, e esos son dous efectos, dúas cuestións. Sí. Logo temos a maiores conseguido xa por o Ministerio 1.400.000 euros para a reforma íntegra e a difusión turística do Xardín, que é unha das cuestións que teníamos, pero hai financiación, hai proxecto, e de feito o próximo xoves teremos unha reunión co equipo técnico, na que darei conta tamén probablemente o sábado en función de como este a cousa. E o futuro, en canto á inversión, eu vexo esplendoroso. E se desde a agrupación somos quen de seguir igual de unidos que sempre, pois eu auguro que teremos outros 45 anos máis. Pois que moitísimas gracias por estar hoxe connosco, hasta unha vindeira ocasión, moi boa noite e bueno, suerte e boa felicitacións para este acto deste sábado e o 45 aniversario. Moitísimas gracias. Nos vamos a publicidade e damando os copatrocinadores volvemos a recibimos a Juan Carlos Blanco, investigador sobre Cristóbal Colón. Non o perdan, será un instantinho. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén.
Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a benvida, a boa noite a Juan Carlos Blanco, investigador de Cristóbal Colón, veciño desta comarca de Arousa e residente en Pollo. Señor Blanco, moi boa noite, como estamos? Buenas noches. De momento estoy bien, pero como sigue la noche. Bueno. Que fai vostede, cantos anos leva vostede investigando a vida e o orixen de Cristóbal Colón? Pues yo llevo investigando más de 22 años, más de 13 años en Alemania, y desde que vine como pensionista para Pontevedra, ya 8 años. Llevo más de 8 años llevo investigando, y siempre sobre un Colón judío, siempre. No había otra cosa. Como lle surxe ese interés? Como se lle desperta ese interés en investigar a orixen de Cristóbal Colón? Bueno, yo en Alemania ya hablaba sobre él y tal, pero claro, no tenía tantos conocimientos de aquella, hasta que leí el libro de Celso García de la Riega, y entonces eso levantó mi curiosidad. Y ahora estoy viendo que lo que leí, que hoy Celso tenía razón en todo. Y eso que le hicieron una gran infamia, que lo acusaron que era un falsificador de documentos cuando presentó documentos legales en Madrid, en el año 1898. Y es inaudito lo que le han hecho los de Pontevedra, los que somos de Pontevedra, lo han timado, le han hecho una infamia, como quien dice. Y ahora sale la verdad, con las nuevas técnicas que hay de las pruebas de ADN, técnicas científicas nuevas, ahora se ha visto que tenía razón. Y entonces pienso que había que pensar en Pontevedra un poco sobre ese gran ilustre pontevedrés que habló ya hace 126 años, la verdad, sobre un Colón judío. De que xeito lle colabora, lle axuda, participa, facilita a información ou comparten información co seu amigo e amigo común tamén, noso e meu particular, Javier Ferradas, desde hai moitos anos? Bueno, con Javier Ferradas fue un poco raro. El tema es que Javier Ferradas tenía a la tertulia, somos los tertulianos de Pontevedra. Y entonces yo necesitaba a alguien, porque yo no sé escribir bien en español, yo escribía siempre en alemán, escribía los libros allí. Pero usted é de Vilanova de Arousa, un veciño de Vilanova de Arousa. Nací pero es que yo me fui en el año 62 para Alemania y vine con la pensión, como pensionista, ya, de vuelta, ya no estuvimos aquí. Entonces él me ayuda mucho, y tengo que decirlo, es un gran... Javier, Miguel Ferradas me ha ayudado mucho y me sigue ayudando. Y apoya todo lo que él me da ánimos también a mí. Eso tengo que decirlo, pero muy claro. Pues van al museo, buscan información, ¿cómo se documenta? Bueno, yo tengo casi un libro hecho ya en alemán, en lengua alemana todo. Y mandé parar allá, porque dije yo, como vienen ahora nuevas investigaciones y tal, vamos a pararlo. Pero claro, yo le fui escribiendo a él, traduciéndolo del alemán al español, pero de la forma que yo lo hablo, y él me entiende y sabe lo que quiero decir, y entonces él me lo escribe bien. Y estoy muy agradecido por eso. ¿Sabes? A ver, vamos a ver, si somos capaces, porque hai moitísimos, van alá 500 anos, moitas teorías, de feito se fala de 25 orígenes diferentes que se poñen encima da mesa por diferentes motivos, diferentes intereses, que tamén me gustaría que falara deles,
Pero digamos que hai unhas, e no documento do outro día, no chamado documental, entre comillas, de Televisión Española, se poñían 8 teorías finalistas. Non sei se é que Colón non quería que se supera de onde era, non sei se é que pasa coa origen, se é que hai tantos intereses que ademais hai moita contaminación informativa para destruir unhas teorías e beneficiar a outras. Tienes razón. Yo me he leído en todos estos 22 años más de 200 teorías, no solo de aquí de España y de Pontevedra, también de Alemania y de otras naciones. Y entonces fue donde yo saqué la conclusión de esas 200 teorías que me he leído, porque aquí hay mucha gente que habla demasiado, ya lo dije, contaminado, que contaminan, embarran y viven muy bien a cuenta de eso. Yo nunca he vivido a cuenta de nada y no me apetece. Si he podido aquí hacer algo y de investigación y tal, es gracias a que yo en Alemania escribí libros y que doy dinero para poder yo, que además no tengo ayuda ninguna, ¿sabes? Y eso es verdad, que está todo no contaminado, embarrado completamente, porque Colón, en su tiempo, figúrese usted, siendo un judío, ¿a dónde iba a llegar él? Si dice que es judío, no lo dijo. Si dice que es gallego, cuando los reyes católicos castigaban a Galicia porque se habían puesto al lado de los portugueses en la guerra de sucesión por la corona de Castilla contra Isabel y Fernando, si dice que es judío y que dice que es gallego, ya no le hace caso, no le dice nada. Entonces, ¿qué dijo? Que era extranjero. Porque un extranjero estaba aquí mejor mirado que un gallego en España. Es muy fácil. O sea, que él escondió toda su vida, ¿no?, de dónde venía, dónde procedía, el origen, para que nadie se dé y poder llevar su proyecto adelante. Eso fue. Pero un desconocido tampouco chegaba a Palacio ante os reis católicos e vendía o seu proxecto para que fora comprado de tal maneira que tendría que estar avalado, ter unha importancia, ser un señor, non? Está aí, o señor Antonio. Sí. No era un desconocido, porque aquí había una cantidad de judíos conversos de aquella que ya lo conocían. Deza, por ejemplo, ya estuvo con él en Pontevedra y en Salamanca y en muchos sitios. Y los otros, a partir del año 1465, que regresó a Aragón y trabajó en la administración porque lo metieron los suyos, que eran judíos, se apoyaban unos a otros. Y eso fue la suerte de él. Fueron los que también le financiaron el viaje. Los judíos conversos, ¿no? Y él no se quiso convertir, que después se vio que era un marrano, porque de día gritaba en alto para que lo escucharan a la Santísima Trinidad y de noche practicaba la Torah y el Talmud. Eso era un marrano unido. De día para todos era católico y de noche era lo que era. Os restos encontrados, os restos óseos, que ademais se poñían o outro día de manifesto, para sacar o ADN non eran suficientes porque eran moi pequeniños, trozos moi pequenos. Era moi difícil de conseguir un ADN, digamos que en perfectas condicións para que nos entendamos todos, nun lenguaxe non técnico. O que sí son capaces, ou foi capaz a ciencia, de sacar o ADN do seu fillo. Se non se pode sacar o ADN en boas condicións dos seus restos, sea aquí ou en República Dominicana ou donde sea, ou con novas técnicas ou con novas tal, se sabrá algún día ou nunca, e seguirá rondando outros 500 anos a teoría de que é de 8 sitios ou de... Bueno, ahora se han abierto nuevas perspectivas y van a correr ríos de tinta otra vez y van a salir libros y todo, y documentos o filmes que dan dinero a todo. Pero la técnica hoy en día del ADN, de sacar ADN, si hoy en día te sacan de un pelo, lo que sea, no es imposible. Y para más, el prestigioso catedrático Lorente, que fue el médico forense del FBI en Estados Unidos, para él no es... Lo que pasa es que, claro, lo quieren hacer un poco más... Tal, para que tengamos más. Se va a ganar mucho dinero, la gente va a ganar mucho dinero con eso. E entón vamos a andar aquí como nunha partida de ping-pong, dun lado para outro, escoitando teorías e tal, e nos van a... Es que ya lo estás viendo, los que han descartado, porque yo descarté de un principio Colón Pedro Madruga, ¿no? Porque
no me digas también que tienen que ver los Sotomayor con los Colón y Fontarrosa, que también están en todos los archivos de Pontevedra, ¿no? Juntos, los dos nombres, no tienen que ver nada. Y el Colombo, que decían, eso fue copiado. Y los italianos que quisieron hacer un héroe cuando se fundó la República Italiana, la nueva, entonces Cassini en 1882 sacó la recolta tal, y allí metió el nombre de Colón, que era el Colombo, lo mismo que aquí, o Pedro Altaire de Portugal, o tal, hicieron lo mismo, no era otra cosa. Y fueron ganando dinero, y ganaron mucho dinero, ¿no? Durante mucho tiempo. Y ahora se han descartado esas posibilidades, y los mismos que hablaban de otras teorías son ahora los que dicen que tienen razón. Eso da que reír. Hasta Ferrabás me lo dijo, dices, eso da que reír. Antes de que defenda vostede a teoría, veu a película do pasado sábado en Televisión Española da chamada documental, que lle pareceu? Bueno, como documental está bien, pero lo que no está bien fue lo último, que dicen de un Colón nacido en el Levante, en la zona del Levante, que andaban Mediterráneo, sí. En el Mediterráneo. ¿Qué tiene que ver el Mediterráneo con el Atlántico para los navegantes? Tiene que ser uno con agallas para cruzar el Atlántico, y ese tiene que venir de la parte de aquí, no de allí, que andaban de aquella los romanos y los fenicios con remos. Eso no se puede hacer en el Atlántico, ¿verdad? No se puede cruzar con remos. Aún hoy en día, con lo moderno que estuvimos hablando Ferradas y yo, que hay, el Titán se hundió, y eso que tiene todo lo moderno, es peligroso. Había que tener agallas para ir. En el año 1451, Colón fue con la flota galiciana, que era la de Aveiro, Portugal, y la de Pontevedra, que tenía a pescar a Terranova, en el 51. De eso sí hay documentación. Estoy buscándola. Hay documentación que está, se lo voy a decir, hay documentación que andamos buscando que está escondida en el Museo de Pontevedra. No está al público, no tenemos acceso. Y ahí viene la pesca, porque resulta que cuando los reyes católicos ganaron la guerra de sucesión, a Galicia le quitaron, no podía estar en corte, estaba representada por la ciudad de Zamora. Y todo lo de la pesca, que Pontevedra era la ciudad más poblada de Galicia en aquellos tiempos, la más comercial, la más industrial y la más poblada de Galicia, tenía una pesca fabulosa, que tenía fama en todo el norte de Europa y todo, y llevan a Burgos todos los documentos de la pesca. Y se lo digo yo, porque yo estoy, y él también, Ferradas también, estamos con el gremio de los mareantes de Pontevedra, y fueron los depositados de los documentos que no tenemos acceso aún todavía. No le he hecho la culpa al museo, la gente que se quita, ha hecho que no tenemos acceso, pero a lo mejor los del museo siguen así, están en una esquina y fuera se acabó, no saben nada. Eso es lo que digo yo. ¿Vostede qué teoría defiende sobre el origen de Cristóbal Colón, señor Blanco? Yo le voy a hacer muy claro, señor Antonio. Yo digo, y dije siempre que era un judío sefardí, que nació en la comunidad, en la gran comunidad, que ese es otro tema que le voy a hablar, una gran comunidad judía de Pontevedra, y con eso sigo, que Colón es un nativo de Pontevedra para mí. Si después sale otra cosa, pues está bien, ¿no? Yo le hago caso a lo que se puede demostrar científicamente. Exacto. Con papeles o con ADN o con lo que sea, con documentación. Pero de momento sí con esa. ¿Y Pollo? ¿Por qué no Pollo? ¿Y por qué en Pollo no solo está la asociación de Cristóbal Colón? Allí está la asociación Cristóbal Colón, sí. En una casa que querían hacer casa natal de Colón y después tuvieron que cambiar y pusieron museo Casa Colón, porque no podía. Pero un museo de Colón puede haberlo en el Sahara y meter el documento y ya está, en cualquier parte. Y yo dije que la teoría de Colón Pedro Maduro, que de ahí vino todo, ¿no? Porque en Pollo sí vivió un primo de Colón que se llamaba Juan de Colón, vivió allí, donde está hoy en día la casa, el museo, ¿no? Primo de Cristóbal. Primo de Cristóbal Colón. Ponía Juan Colón, año 1490, algo así, ¿no? De eso sí hay buena documentación. De eso hay documentación, ¿no? Yo mismo estoy viviendo ahora que eran los terrenos de los duques de Bragua, que tenían allí todos los terrenos ellos también. Y sí, la casa con él existió. Ahora, cuando fueron a sacar las pruebas para el ADN allí en el cementerio, ¿verdad? Yo le dije a José Antonio
Lorente, y a uno que estuve hablando con el que es de la Diputación de Pontevedra, le dije yo, ¿pero qué estáis buscando aquí? Si Colón era judío, ¿cómo lo iban a enterrar en un campo santo, ¿no? Cristiano católico, habiendo una campa de judeos en Pontevedra? Eso no tiene lógica ninguna, no tiene sentido. Y eso ya se lo dije yo antes, a ellos. Lo que pasa es que ellos siguieron con el que, porque de aquí me parece a mí que de Pontevedra pagaron 30.000 euros, me parece, ¿no? Entonces, claro, tenían parte normal, ¿no? De dónde salió el dinero no lo sé. A exhumación dos restos na iglesia de... Sí, en Villajuán. De Villajuán, sí. Que demostraron ou que calear digamos que a línea que vostede lle dá de credibilidade. Eso está claro. Yo no doy credibilidad ninguna. ¿Sabe por qué? Porque ahí buscaban las pruebas de un Pedro Madruga, porque viene de la familia de los Sotomayor, los que está en Villajuán. Pero yo he seguido las líneas y he estado investigando y digo yo, ¿pero cómo es posible? El que está enterrado en Villajuán es de la línea de los Sotomayor de Santiago y el Pedro Madruga era de la línea de los Sotomayor de Tui. O sea que no le vi yo ninguna... Por qué sementa tanto interés Cristóbal Colón? Por que é o personaxe máis importante dos últimos 500 anos? Por que sería a lotería do gordo de Navidad para o pueblo, a ciudad, que consiga demostrar que tuvo un vínculo ou tuvo a súa orixen ali pola xeración de impacto mundial Bueno, yo... ¿Por qué se cruzan aquí todos esos intereses? Los cruzarán algunos. Yo, el interés que tengo es que Cristóbal Colón es muy importante. Quizás después de Jesús sea el más importante, en libros y en todo lo que sea, digo yo. Y ahora que estoy en comunicación con los sefardis de Madrid, la Asociación Judía Sefardí de Madrid, claro que ellos le dan importancia a eso. Ellos me dijeron a mí que Colón no era judío, y yo le dije que sí. Y si ellos miran los libros de Simon Wiesenthal y de Cecil Roth, que lo ponen, pero los que apoyaban la teoría de un Colombo italiano le hicieron tal y tuvieron que callar, le dijeron que lo decía, claro, como eran judíos, decían que... Entonces ellos decían, bueno, que lo digan los demás, nosotros no. Y yo, 2 días antes, le mandé el por qué pensaba que era judío, tal, que si usted quiere se lo mando también a usted, ¿no? Se lo mandé a Madrid, que lo están estudiando allí, 2 días antes. Y al final tenía yo razón, ¿no? Vostede que, antes de que me esquenza, ou de que se nos vaya o tempo, vostede que leva, todos estos anos estudiando a figura de Cristóbal Colón, deste navegante que descubriu América, que lle parece que ahora todo o mundo hispanoamericano, non todo o mundo, que en Hispanoamérica se poña en cuestión a hispanidade, se poña en cuestión todo o que pasou neste procedimento, polo menos por alguna parte da sociedade? Eso está máis claro que el agua. Eso todo es leyenda negra anglosajona. Siempre quisieron debilitar a España. Las revoluciones en Hispanoamérica, esos libertadores, que ellos eran libertadores, ¿qué fue lo que libertaron? Si hay ahora más dictaduras y más que nunca, y los indígenas viven peor que antes. Los ingleses, los holandeses y los franceses siempre quisieron hundir a España, y para ser ellos, tal. Y eso sigue todavía. Y ahora se lo están metiendo a Hispanoamérica para que vuelvan otra vez vuelven lo mismo. Es pura leyenda negra, o sea, falsa, leyenda negra anglosajona. Y se acabó. Y no hay más que darle vueltas. Estamos acabando o tempo. Para vostede, con independencia do que poida pasar... Non me voy a morir, ¿no? O tempo da entrevista. Cal é a súa teoría sobre a orixe de Colón? Yo sigo con la teoría de que Colón es un judío sefardí que nació en los arrabales de Moreira, en Pontevedra. Eso es lo que yo pienso. Y espero que dentro de un mes o así, que avale su porque se espera su una trabajo noticia, científico, que lo diga, ¿no? Y que diga algo sobre eso, ¿no? Porque de momento habló de la zona de Levante.
¿no? Pero hai muchas cosas por delante. O programa chamado documental do outro día está sendo contestado por todo o mundo científico, bueno, ou desprestixiado. Vostede tamén o desprestixiaba non só hoxe, senón outro día tamén. Entendín que, bueno, que o programa do outro día de Televisión Española chamado documental sobre Cristóbal Colón que non tiña base científica, que era un pouco película, non? Bueno, está basado en una base científica porque el productor de la película dice, no es tonto. Bueno. Y ha tenido que andar anotar. Pero que non hai base científica. Ahora, a mí no me ha llenado, porque yo esperaba otra cosa también, ¿no? Pero a los que no han llenado y los que protestan son siempre los mismos. Y son aquellos que se han descartado sus teorías. Esos protestan siempre, buscarán siempre un... normal. ¿Cómo salimos de aquí? Bueno, dándonos la mano, ¿no? ¿Cómo salimos de esta roda? Yo creo que esto aún tiene para rato. Vostede canto tempo necesitaría para poder chegar a ter máis documentación e canto tempo necesitaría? Bueno, siempre se aprende. En caso de conseguirla. Todos los días se aprende y yo no puedo decir nada, pero cualquier día aparece un papel por algún lado. Andamos en eso. Cualquier día aparece un papel. Hay moitos buscando, ¿no? Que lo diga todo. No, porque si usted figúrese que yo vaya al Museo de Pontevedra y encuentro un papel donde en los tiempos de Colón había contratos de ir a pescar el bacalao a Terranova, por ejemplo, pues ya cambia la historia, ¿o no? Correcto. Digo yo, y en eso andamos. Sí, porque podía haber nacido en outro lado, pero sí vivir aquí y ter actividad económica y social aquí. Yo apoyo lo que apoyaba Celso, que era un gallego, lo que no apoyaba era un Pedro Madruga Colón. ¿Qué le gustaría decir para rematar esta entrevista, señor Blanco? ¿Qué le gustaría? ¿Qué mensaje le gustaría dar a la audiencia, aos seus veciños, aos seus amigos? A mí lo que me gustaría, más de todo, es que nos pusiéramos todos, los que han acabado con su teoría, lo que sea, que nos pusiéramos juntos y juntos buscásemos una forma de explicarle a la gente la verdad. Porque de momento está todo embarrado, está todo manipulado. No hay por dónde cogerlo, por eso llevamos más de 500 años la búsqueda, ¿no? ¿Ni Javier Ferradas lo consigue? Javier Ferradas, ahora, yo pienso que sí, que él está detrás también y desde que se metió conmigo a estudiar este tema, cada vez está más liado, más metido en él, ¿sabes? Pero debíamos de trabajar todos juntos. Normalmente, yo hablo de Pontevedra, todos los que tratamos el tema, juntarnos, relacionarnos y dar una explicación al público juntos. Yo creo que eso sería lo mejor. Que se cumpla, que consigan descubrir a origen de Cristóbal Colón, que será, y si nos toca para os gallegos, será maravilloso. Una palabra que decir, yo me siento, y Ferradas también, nos sentamos muy a menudo con Guillermo de la Riega, Guillermo García de la Riega Belver. Y eso está con nosotros siempre, nos juntamos muchas veces. Bueno, y hay mucha sabiduría, ¿eh? Él tiene mucha documentación. Quizás sea el que más documentación tenga de España sobre Colón. Eso hay que decirlo. Mucha sabiduría. Un placer y moita suerte. Gracias, igualmente. Nos vamos a publicidad, a mandos copatricionales, volvemos a recibimos ao patrón mayor de Aguiño, José Antonio Santamaría, no, perdón, cumplen 100 anos. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas.
Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois saudamos, lle damos a boa noite e a benvida a José Antonio Santamaría, patrón maior da Cofradía de Aguiño. Benvido, como estamos? Hola, boas tardes a todos, sempre un gusto vir aquí a veros. Bueno, e nos compartir con vos este tempo e esta información para os veciños das Rías Baixas, non só para os veciños asociados, membros da Cofradía e veciños de Ribeira, sino o resto, porque sodes unha cofradía singular, e aparte de ser singular, este sábado tendes un acontecimiento pois importantísimo. Cumplides 100 anos. É moi sábado, importante, sí. 19, en 1924 empezaba isto a andar. En 1924 foi o ano no que un grupo de xente a nivel social, asociativo, pois se xuntáronse ca idea pois de mirar un pouco os intereses dos mariñeiros, a maneira de buscar dunha millora en xeral para os mariñeiros, e despois de feito de aí naceu o pósito de cofradías, que daquela chamábanse pósitos, había un presidente e chamábanse pósitos, e aí foi onde empezou a resurgir o tema da cofradía en sí en ese ano, e despois de aí pois xa foi retomando pouco a pouco a importancia, pasando por moitas facetas na historia da propia entidade, como na nosa, como na maioría, que ao final a cofradía era unha entidade de dereito público que ao mesmo tempo pois tamén iba dirixida non solamente aos mariñeiros, sino que lendo as atas que teño, gracias a onde estou, teño para ler as atas antiguas das reunións e tal, bueno, era como se fora un pequeno ayuntamiento, por así decir, un pequeno concello, entre ese grupo de xente, axudabanse uns aos outros, pagábase a un profesor para ver unhas escolas, había tamén unha sala que se dedicaba ao médico, a un médico que viña ali, algo, a verdade é que algo impresionante. O asociacionismo, que ainda sigue habendo hoxe, que logo despois falamos das asociacións que están dentro da cofradía. O asociacionismo, que empeza aí no 1924, pero hoxe o Porto de Ribeira é o primeiro porto da Unión Europea de pesca de baixura. Ribeira, ao noso lado, sí que é o primeiro importante. Nós no seu día, tamén nos anos 60, 70... Bueno, pero vos prestades e colaborades e facedes grande ao Porto de Ribeira tamén. Claro que sí, nós tamén contribuímos a nos asento nos mariñeiros, pois tamén aportamos ali as nosas ventas derivadas sobre todo de peixe. Pero despois o marisco, pois temos a nosa lonxa onde prácticamente o 80 ou 80 e pico por cento pois vendese na nosa lonxa. Lógicamente non temos 100 anos, nin vamos a entrar en detalle por 100 anos, pero como resumiría para o resto da audiencia, incluso para os que non son da costa, senón un poquinho máis do interior, todos estos 100 anos desde a creación do pósito, o que acaba sendo hoxe e que entendemos todos como cofradía, pero tamén, digamos que a fábrica de xeo, as naves para as redeiras, a maquinaria, os locales, todo este crecemento hasta hoxe, como foi? Porque ademais é importantísimo, claro. Eu podo falar sobre todo da miña cofradía. A miña cofradía, desde que foi pósito, digo porque casi todas as cofradías un pouquiño pois aseméllanse moito, pero con todo eso a nosa cofradía pois desde que saleu o pósito, de aí a que fixera as primeiras partes asociativas con respecto non solamente á cofradía ou ao mesmo pósito, sino tamén a axudar a xente do pobo, pois daí despois foi tirando un pouquiño máis o que é servicios do propio mariñeiro, como son a fábrica de xeo, como foi a propia lonxa, que xa é a segunda que temos, despois vai subindo, vai crecendo con respecto á demanda, e despois depende tamén ao sistema de traballo que se teña. Nos tuvemos a fai anos, tuvemos o boom, por así decirlo, do que é o canto, do que é do peixe de palangre e tamén do cerco, tiñamos unha flota moi importante, mentre se durou, entonces claro, aí eso tamén foi un auge moi grande. Despois houve unha reconversión cando faltou eses bancos, cando faltaron de pesca, e daí foi cando se cambiou un pouquiño a orientación do peixe, un pouco máis relevante hacia o marisqueo e recursos específicos que lle chamamos hoxe en día.
ten moitas vantaxes, aparte, en todos os sitios, todos os povos, o importante é a xente, non? Logo, todos os povos son bonitos, teñen as súas potencialidades, as súas riquezas, pero a de Aguiño, a de Carreira e Aguiño, que é como naceu isto, nace nunha zona fabulosa, non? Protexida, porque chegades incluso hasta a illa de Sálvora, non? A vosa zona, non? Asignada, e estades aí nese córner da ría. Sí, é mesmo a entrada ou a salida, como se lle quere chamar, á costa, e collo que as illas atlánticas son Sálvora e Illa de Sagres, pero despois collemos prácticamente hasta Suño, na parte que toca marítima. É o noso ámbito territorial, por así decirlo. E aí, unha das cousas, cando se empeza digamos que a explotar o percebe como riqueza importante e como sector importante? Como sector importante, pois é a partir dos anos 70, 70 e pico, é como empeza a crecer un pouco non solamente a xente que se dedicaba a él, sino tamén a importancia do percebe en sí. Ademais, temos fotos, sobre todo unha foto moi impactante que é da familia do meu presidente de Mariscadores, que é a familia deles que teñen unha especie de racimo de percebe, por así decirlo. Estamos falando dos anos 70 ou 60 e pico. Hoxe o percebe é o rei da cofradía, non? En volumen, en negocio... Sí, isto é por temporadas. Se vamos, por exemplo, se volvemos un pouco atrás, era a Meixa. A Meixa baixou un pouco a nivel xeral por todo o que é a ría en sí, e despois pasou a ser o percebe. O percebe aí mantense aí, pero tamén baixou bastante a produción, non aquí, na nosa confradía, sino en xeral. Entón, ao baixarte tamén un pouco percebe, houve un boom moi grande tamén no aspecto do ourizo tamén, que aínda que non corresponda a todos os socios da nosa confradía, é algo que dá moito auge económico e tamén ao mesmo tempo pois chama a atención nos medios de que é algo que subeu dun día para outro, por así decirlo, de precio e demanda. É moi recente tamén a explotación do ourizo, non? A explotación do ourizo é hoxe en día, se non é a primeira, é a segunda máis importante. Igual non é a primeira porque os 8 recursos específicos están limitados tamén a días. Xa. Que senón pois sería seguramente das que máis... Pero explotan o ourizo desde cantos anos hai? Poucos? Non, o ourizo, de feito, se che podo decir antigamente, miña abuela iba ao ourizo. O que pasa que daquela era outro sistema. Se comercializaba xa? Tamén o comercializaba porque iban ao ourizo e vendían-no daquela hai moitos anos. O que me contaban meus avós é que viña unha barcaza, tipo barcaza ao mitad da ría, aquel día da semana, ou cada dous días da semana, e recollía o dos portos, iban a remos ou a vela, hasta casi máis ou menos a mitad da ría, e daí recollían, que era como se fora o comprador, e daí despois volvían para a terra. Quero decir que xa había comercialización, era moi distinta, está claro. Aquela non había unhas lonxas, nin ese produto era un produto que se vendía directamente nas lonxas. Outro sí, o peixe sí, o peixe é máis de toda a vida, pero meus avós, xa non é nin onte nin antonte, meus avós xa teñen andado a el. Cantas asociacións hai dentro da cofradía? Nós na nosa cofradía somos... Palangre, Cerco... O cerco máis ben, aínda que están dentro do noso povo e dentro da nosa cofradía tamén, e tamén estamos con eles. Os cercos xa están un pouco máis derivados a nivel cooperativa, xa tiran ao outro lado. Despois, aínda que están con nós, despois tamén temos o que é a nivel de recursos específicos e a nivel marisqueo tamén e pesca, pero se se pode dicir na cofradía, os que están involucrados ou agora mesmo insertados na cofradía son o que é a asociación o que é a agrupación de mariscadores, que chamamos, que no noso caso non temos recursos específicos, no noso caso dentro, como en outras cofradías, claro está, dentro da nosa cofradía temos unha agrupación de mariscadores que dentro dela recolle a todos os sectores involucrados no marisqueo e recursos específicos. Entonces é unha maneira para nós de que vaya a cousa máis ben organizada, porque están representados todos os sectores nunha mesma organización. Bueno, a importancia destas asociacións que ademais son singulares. Na Unión Europea non hai este sistema de organización, non? Na Unión Europea non sabemos exactamente o porqué ou cando ou como foi, non sabemos
realmente que é o que pasa, pero está super demostrado de que nós somos, non por quitarlle méritos ás OPs que están de moda e que están aí, nós somos os que realmente temos non só un poder ante o que a xente que está con nós, senón que todo o que fai falta para servirlle ou para darlle ao mariñeiro, todo temos as cofradías, non desde agora, senón desde que se iniciaron. Temos a venta daquela, a Seguridade Social, o que chamamos de sempre o Montepío, daquela tamén levaba a cofradía. Cando foi a hora do COVID, por dar máis mostras, nós, a cofradía, fomos quen de, estaba todo pechado, tanto ISM como a parte de Capitanía, tamén levamos nós todo o traballo grosso por medio dos nosos funcionarios, neste caso, nos traballadores da cofradía. Quero dicir con isto que as cofradías non teñen unha vista como teñen que ter en Europa. Non sei exactamente se non se lle dou forza bastante no seu día, non sei se non se lle dá agora, pero a iso vamos, nós estamos intentando, con este centenario, pois, vamos a ter dentro do noso programa pola mañán, durante o que é a mañán, un seminario que chamamos tamén, onde se vai a falar non solamente da nosa cofradía como centenaria, senón tamén do que eran as cofradías antes e onde van as cofradías. Despois falamos deso, pero isto dalle ventaxas ante a definición das políticas pesqueiras ou dalle inconvenientes? Porque moitas veces, incluso a potencia dos barcos e a potencia das embarcacións non se entenden en Europa para como nós necesitamos aquí, non? Nós, me refiero a vostedes. Non sabemos que pasa realmente, Antonio. Nós o que sabemos é que eu mismo co que é agora o presidente da Federación Galega, José Antonio Sieira, tamén estuvemos en Madrid fai uns anos, levamos un vídeo e demostramos ali no Ministerio, demostramos de que no caso dos motores era algo lóxico, non tiña ningún... pero ao final, pois, quedámonos cas palabras, non houve nada. En Europa sei que xa se levou varias veces o tema dos motores, aínda foi peor porque aínda viñeron a mirar, chamáronse infinidade de veces a que viñeran mirar o noso traballo, non o noso, sino o resto dos mariscadores, das rías en sí, o traballo de tantas empresas que están en peligro de querer irse, o sea, de cansarse, non de que non lle vai nin mellor nin peor, de non querer seguir, bueno, parece ser que non interesa. Por falta de entendemento, por falta de entender que isto é o Atlántico, non? E que aquí na ría, pois, incluso os de dentro hai días que hai mala mar, non? Xa non é a nivel, claro, pero xa non é a nivel costa. A nivel ría tamén hai unha inclusión social que é totalmente distinta a outras partes de Europa. Entonces, se ti non ves aquí e o ves mirar aquí tal e como está, e vir con nosos na lancha, no barquiño, onde ti queiras. Sí, para comprender que non son caprichos, que son necesidades. Pero non sobran invitacións ás que mandamos, tanto por medio da Federación, que está aí ao día, tanto a galega como a provincial, tanto por a Federación Nacional tamén foi isto explicado, máis que explicado e elevado, pero nós vamos a seguir adiante, vamos a seguir reclamando e explicando de que non é que nós non teñamos nin que iramos, é que non nos escoitan, non nos queren escoitar, por decirlo así claro, que nós temoslo claro, que non nos queren escoitar, e no momento que realmente vexan que realmente temos razón, pois entonces creo que se darán de conta do erro que levan cometendo desde fai moito tempo. O que si lamentamos é que este erro que siguen mantendo, que ao final o que está é baixando a flota, están desguazando, está baixando a flota, a xente está vendendo, as embarcacións non se volven a comprar, isto que está acabando, xa non digo co marisqueo, sino a pesca en xeral. Por iso que estamos falando de política de pesca é totalmente absurda, non nos leva a nada. O único que leva é que se nós vamos a salir perjudicados a nivel Galicia, a nivel España, vai salir perjudicada a Europa tamén, porque vais a perder moita parte dos nosos produtos e da nosa calidade. E da nosa forma de vivir, non? E de entender toda esta... Porque ao fin e ao cabo o que vostedes pescan é traballo, son cartos, é riqueza, pero é riqueza non só para vostedes, para todos. Para todo o mundo, está claro. Para todo o mundo, aí entra a roda, non? A roda da economía. A roda de que é moi grande, é moi extensa. E, ademais, unha maneira de vivir, unha maneira de unha cultura de relación cos produtos do mar, non? E co cultivo do mar, co aproveitamento dos recursos do mar, non? Está claro, e se queren presumir de eficiencia ao mesmo tempo, se queren presumir un pouquiño de cuidado ao recurso, que é mellor que nós que estamos ao día en eso. Que singularidades ten máis podríamos decir, a cofradía? Polas actividades, pola zona acotada e tal.
Cales son as... están dentro do Parque Nacional das Illas Atlánticas, pero ademais queren facer unha intención, ou sería bo, ou teñen pretensión, ou están traballando nunha reserva mariña que lle dera máis protección e máis, digamos que, mellores maneiras ou algo? Nós sempre estuvemos dispostos desde o minuto cero sempre intentar mellorar e ter unha sostenibilidade do recurso, porque eso vai nos na vida, vai nos na carne. O que pasa é que, claro, sempre que sea algo que non nos limite hasta o momento de nós non poder sobrevivir. Nós sempre estuvemos a man das Illas Atlánticas, aí está Pepín como director e como presidente, e sabe perfectamente que temos feito cousas e labouras con eles, estamos traballando conjuntamente para o que faga falta, porque se a eles lleven de que estea ben o que realmente non só o parque, sino en toda a ría, máis nos ven a nós que o noso sustento para nós é máis para os que veñan, que é o que hai que pensar. Claro, hai que pensar que isto no futuro. Se lle parece, falamos un pouquiño do programa do centenario e da xornada da inauguración do primeiro seminario sobre as cofradías de pescadores como modelo de ordenamento, lógicamente da pesca, de Galicia no século que estamos. Isto é programa 19, este 19 de outubro. E aí estará vostede no acto de inauguración, vostede como patrón maior da cofradía de Aguiño Carreira, o conselleiro do Mar e o alcalde de Ribeira, non? Sí, despois tamén estarán algunhas... O contido, vamos ao contido. Que se quere falar aí, que se quere poñer en valor e cales son os temas a tratar, señor Santamaría? O contido é ben sencillo, o contido ben desde o que é o antes e o despois. Queremos alargar, por así decirlo, o que é o centenario, que é en ese mismo día, así como despois temos o evento de descubrimento de placa. O que queremos é, pola mañán, pois, ter unha charla, por así decirlo, que ven a ser o seminario, con as persoas que entenden de varios aspectos en sí, para determinar o que foi o fundamento é o inicio das cofradías, ou dos pósitos neste caso, despois por a parte histórica, despois haberá outra parte na que representarán, falando das cofradías hoxe en día, e despois a parte do que é o futuro das cofradías e onde nos leva, tal e como vamos con esta maneira de gobernanza ou de lidiar como estamos lidiando a nivel Europa e a nivel nacional. Que os expertos axuden un pouquiño a poñer, digamos que a explicar o contexto que temos ahora mismo e como se pode traballar para mellorarlo, non? Claro. E está aberto ao sector, aos interesados, aos curiosos, aos estudiosos, ou só é para a cofradía? Claro que sí, é algo público e gratuito, isso é para que a xente, o que non entenda de cofradías, se iba aí darse de conta de como funcionaban hasta os nosos días. Tamén interesaríame poder estar aí toda a mañán, non? Eu creo que é interesante para calquera, tanto a parte da mañán como a da tarde. A da tarde un poquinho máis nostálgica, un poquinho máis institucional, por así decirlo, que é a partir das 5 da tarde, e pois a primeira parte, que é da mañán, é algo máis ben cultural, podemos chamalo cultural, e informativo, para que o que non sabe, pois aprende o que sepa. Pois tamén hai unha especie de intervención despois que se fai como de preguntas e respostas aos que están ali, de ponentes, incluído eu tamén, para que así pois algún que non sepa o que queira preguntar, pois para levar a cousa un poquinho máis... un coloquio, unha... Sí, un pequeno coloquio de unhas preguntas e respostas, e que se poida reflexionar sobre os temas. Nós creemos que é algo moi importante, non solamente por este día en concreto, sino porque é algo que, si non é que nos queiramos mover toda a masa social con respecto ás cofradías, pero si queremos, máis o meu compañeiro que me está axudando, que é Ciprián Rivas, que é unha persona catedrática que sabe na materia tamén de cofradías, pois eu creo que é unha maneira de que podamos empujar un pouquiño o que é o interés, o que é a importancia do que son as cofradías en sí, e dai pois darlle pé non a este seminario, sino a máis seminarios onde xente como vai a vir, que está entendida na materia, cada un no seu aspecto, tanto históricamente como para o futuro, de como está ahora mesmo en Europa, para que así pois podamos axudar un pouquiño a renombrar e darlle un pouco máis de vida a isto, e de que se mova un pouco máis isto con respecto ao que nos temos ás cofradías. E pola tarde?
Pola tarde en que consiste? Habrá algunha medalla, reconocimientos, o mariñeiro máis antigo? Pola tarde temos, para min é o evento nostálgico que é o principal, para min o máis importante da tarde, porque lógicamente... Vai tocar a fibra, non? Sí, porque, a ver, a min tócame en varios aspectos. Unha porque a miña familia pois estuvo desde o minuto cero daquela cando foi... antiguamente, cando foi o inicio do depósito, pois un tío de miña nai era un funcionario de Madrid e foi un dos que empezou a mover o papeleo, empezou a mover todo con respecto aos demais mariñeiros para poder crear. Entonces son as casualidades da vida, tal, de estar toda a vida na cofradía vinculado como no Cabildo, na agrupación de mariscadores, pois cheguei a este onde cheguei, pedironmo de patrón maior, e entonces unha das cousas que máis me anhelaba a min era poder presidir de facer o centenario para reconocer o que é o que vai a ser pola tarde, reconocer o que é hasta onde chegamos, a xente que está de antes, desde aquel principio, daquel grupo de xente que empezou aí en honor a eles, porque gracias a eles temos a cofradía como a temos. Ainda que nos axudáramos e a mantuvéramos, hubo que creala, naqueles tempos, despois da guerra tamén, na guerra incluída, a guerra civil, e sigo adiante, son 100 anos, o mérito vai para eles, e con isto pois o que queremos é ás 5 da tarde dar un descubrimento de placa que está para vir o conselleiro de pesca Alfonso Villares, entre outras autoridades, claro está, e despois de aí pois irémonos ali a un sitio cercano, porque estamos así en obras un pouco na cofradía, temos un sitio cercano aí ao lado andando, que debaixo da Casa do Mar temos un auditorio pequeno, donde aí é onde vamos a facer o seminario en sí, e ás 5 e algo da tarde, despois de descubrir a placa, pois haberá 6 persoas que serán as que levarán, non eles a esta distinción, que quero que quede ben claro, senón que van a levar cada unha delas 3 mulleres e 3 homes, van a levar un diploma, non só para eles, senón en honor a esa xente de que ven detrás dos que están, aínda, e dos que non están. Pero estou falando de que esta xente, hai xente como no caso dos homes, que razonablemente empezaron máis nas cofradías dos homes, daquela a muller pois non había esa cultura, esa maneira de pensar, agora sí, gracias a Dios, entonces ese homes un deles ten 100 anos, e os outros dous andan ao pé de 95 anos, os outros dous, e as mulleres xa van máis por os 80 ou 70 e pico, pero é algo moi importante. Bueno, vai tocar a fibra, vai haber lágrimas. No, seguramente, pero bueno, o máis importante é conseguilo e levar a cabo, porque hai cofradías que é unha pena que non fixeran o centenario, por aí, é un honor e ao mesmo tempo é un favor que lle debemos á xente que chegou aí, lo que estuvo aí con codo, ca pobreza que hubo, e mantendo a cofradía hasta os nosos días, claro. E que de aí quedará como testimonio para as vindeiras xeracións. Dentro do segundo centenario pois aparecerán todas as fotos. Que nós non estaremos. Bueno, pero estarán todas as fotos, os recuerdos, os vídeos. Iso é o que queremos. Claro, e as placas que queden aí para tal. E os que estamos ou estades hoxe traballando aí, hai que traballar pensando nos 100 anos, nos bisnetos, non? Iso é o que queremos, que quede, que siga, pero bueno, como falamos antes, está un pouco complicado e por eso facemos este seminario, para ver si retomamos dunha vez por todas e a ver si as confradías reciben o nome que teñen, o sea, que chegan a ter importancia que realmente teñen, porque nunha confradía está todo aí represado. Moita importancia social, económica, non só local, sino regional. Regional. Queda algo por decir? Diga o que queira, porque foise o noso tempo nesta ocasión. No, sempre é un gusto falar con vos e contigo, Antonio. O único que podo dicir é, neste caso, que é o que me centra agora, que é o centenario, é que volvo a repetir que está todo o mundo que quere vir está invitado, e que é algo moi bonito. O seminario é, ademais de bonito, é moi interesante, e bueno, o que é o centenario en sí, pois é algo que bueno, para min é o máximo que se pode reconocer nunha cofradía, que é darlle os méritos a quen realmente os ten, e está aí oculto aí un pouco nos papeles, por así dicilo. Pois que o sábado que ven que teñades un gran día de todos os xeitos, non só climatolóxico, sino que dende o punto de vista de aprendizaxe pola mañán de moitos conhecementos e pola tarde de moitos sentimentos, de moito cariño e recordatorio pasado. Un placer contar con vostede, que teñan unha fabulosa celebración do centenario e que a labor continúa.
espero por si, espero que si, eu creo que si estáis todos invitados. Quedoume un poquinho atrás, que quizás é moi importante que tamén isto tamén se fai co agradecemento, por suposto, do Concello e ao mesmo tempo tamén da Consellería do Mar. Bueno, pois que quede dito, un placer, moitísimas gracias por estar hoxe conosco. E a todos vostedes, moitísimas gracias por estar aí, acudan ou estén pendientes das noticias e informacións que se terán, lóxicamente, pois o sábado, o domingo e o lunes, que estaremos tamén por aí dando información sobre este acontecemento importante. E hasta aquí foi todo o desta semana. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias a todos. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.